Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de Origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Vén formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un producto Syngenta. Máis información na nosa web. A do 2025 foi unha campaña histórica para a denominación de orixe Rías Baixas. O selo de calidade pechou a vendima cun dato récord, 47.512.786 kilos de uva recollida, un 12,74% máis que o ano anterior. Son cifras lixeiramente inferiores ás calculadas no informe de estimación da colleita 2025 do Consello Regulador, que as situaba en 50,5 millóns de kilos. En volumen, como ya esperábamos, es la mayor cantidad de uva recogida hasta la fecha en la denominación, 47,5 millones en números redondos. Esperábamos quizá incluso un poquito más, al final es una cifra muy importante, como correspondía al crecimiento que hemos tenido en estas últimas fechas, un poco en estos últimos años en hectáreas, ¿no? Y bueno, contentos, la verdad, con ese final de vendimia, sobre todo con lo que nos importa, que es mantener la calidad de la uva, que ha sido muy buena todos estos últimos años y este año también, con lo cual las expectativas que los vinos también nos permitan mantener la calidad y contentos en general. Porque se en algo coincidían os viticultores era en destacar o bo estado sanitario no que se recolleu a uva, tamén o seu gran equilibrio entre acidez e grao alcohólico. Tendo en conta a calidade da uva recollida e as primeiras valoracións dos enólogos, as expectativas para a anada 2025 de Rías Baixas son máis que optimistas. Sí, afortunadamente, como corresponde al verano que hemos tenido. Toda la maduración que hemos podido tener en un verano tan cálido y tan bueno, tan estable climatológicamente, julio y agosto, donde permitió que la planta reposase y madurase en las condiciones óptimas, con un cierto adelanto, lógicamente, que hemos tenido, bueno, venimos teniendo ya una serie de años, lógicamente también un poco debido al cambio general climático en el planeta, que sí que se está viendo en la viticultura. Afortunadamente yo creo que estamos en una zona vitivinícola que aún muy protegida respecto a esto, pero sí que provoca un cierto adelanto. Ya este año, pues la mayoría de la vendimia se desarrolló en la primera quincena de septiembre. Ese adelanto, si echamos la mirada atrás hace unos años, sabemos verlo, pero bueno, las condiciones de maduración enológicas han sido muy buenas y sí, lo que podemos decir es que la calidad del fruto ha sido estupenda. Así, o pasado 8 de outubro finalizaba unha vendima que comezaba o 20 de agosto en Salvaterra do Miño, na subzona do Condado do Tea. Recolleuse primeiro a uva destinada á elaboración de viños escumosos. Este ano os traballos estiveron marcados pola aparición de chuvias intermitentes. No todo se puede tener. Desafortunadamente, justo las 2 o 3 semanas que es el grueso de la vendimia no nos acompañó durante algunos días. Fue más el trastorno, ¿no? De poner toda la maquinaria en marcha, toda la cantidad de personal que hay que contratar. Eso, la verdad que a las bodegas y a los propios viticultores en viñedos es un trastorno, pues por tener que parar durante un par de días hasta que escampe la lluvia, volver a empezar. Más eso que otra cosa. El fruto sabíamos que iba a aguantar bien porque estaba muy bueno y, desde el punto de vista de la calidad higiénico-sanitaria sabíamos que aguantaba y aguantó, pero sí trastorno, más días de vendimia, pues, por las paradas. Polo demais, o ciclo vitícola foi idóneo. O inverno e a primavera foron moi cálidos e húmidos, cun mes de xuño extremadamente cálido, o máis cálido dende que existen rexistros, e moi seco. Isto propiciou unha taxa de brotación de máis dun 90%, algo inferior ao ano pasado, mentres que o índice de fertilidade foi superior, con 2,3 acios por xema brotados. En canto ás mermas de produción, non foron significativas. Bueno, realmente fue una campaña pues, un poquito parecida a las demás, quizá ese aumento de temperaturas generalizadas, lo que hace que los inviernos y las primaveras sean más cálidas, lluviosos en general, porque realmente tenemos lluvias generalizadas desde el otoño y toda la primavera, y eso es algo habitual, estamos en Galicia. Pero afortunadamente no hubo grandes episodios ni de heladas, como también es un poco lógico en nuestra zona, y no cambios bruscos ni grandes tormentas. La fertilidad fue muy alta, pues de ahí esa cosecha, y además vino todo a término, no hubo prácticamente corrimiento, que es uno de nuestros peligros en la época primaveral, muy buen cuajado del fruto y a partir de ahí estabilización a partir de junio del clima, inmejorable, con lo cual por eso esta vendimia. Na DO Rías Baixas, as variedades brancas representan o 99,5% da uva recollida. Destaca especialmente o albariño, que supón case o 97%. Séguenlle a caíño branco, a loureira branca e a godello, que este ano superou a treixadura. As variedades tintas supoñen o 0,50% do total. Por subzonas, o salnés encabeza a produción. Sí, o sea, seguimos en la misma tónica. Más del 96% de nuestra producción, lógicamente, es el albariño. Sabemos que hay más variedades, tenemos 14 variedades, todas autóctonas, todas muy reconocidas, pero el rey es el albariño, es por lo que se nos conoce. Y luego por subzonas, pues el salnés. Evidentemente, más del 60% de nuestra producción es el salnés, es el corazón de la denominación. Como sabéis, tenemos 5 subzonas, cada una también de ellas se comportó muy bien este año, con muy buenas medias de rendimiento, de manera generalizada todas subieron, todas tuvieron muy buenos rendimientos y muy buena calidad de la uva, pero sí que es verdad que el salnés es el pulmón. Y en cuanto a estos datos, bueno, llevamos años ya arrastrando. Este ano a denominación de orixe incorporou unha nova variedade. A campaña 2025 foi a primeira vendima do ratiño. Recolléronse 901 kilos, algo totalmente testemuñal, pero que simboliza a aposta das adegas de Rías Baixas por recuperar e coidar as súas variedades autóctonas. Bueno, el significado de momento es simbólico en cuanto a producción, no sabemos por dónde irá. Lo que sí es muy importante es que hay una labor también de todo el sector y de los consejos reguladores de proteger esas variedades de la gran riqueza que afortunadamente tiene Galicia en variedades, ¿no? Hay trabajos detrás muy importantes durante años de empresas privadas en este caso, de empresas públicas a través del CSIC, que han trabajado codo con codo y han conseguido ver la gran variedad de variedades que tenemos, valga la redundancia, y que además con un valor muy positivo enológico. Hay que ampararlas, hay que mimarlas, y es una riqueza que puede ser un valor de futuro. Entonces yo creo que es fundamental que las DOs hagamos algún esfuerzo en ese sentido. Estamos empezando, veremos lo que da de sí el ratiño, es muy buena variedad también, algo más que ofrecer al mercado. Yo creo que le gustará al consumidor, como nos pasó en su día también con el Pedral. Lo importante es que podamos llegar también al consumidor, lo aprecien y entre todos pues mantengamos esa variedad vegetal que es una riqueza de nuestro territorio. Actualmente a denominación de orixe conta con 4.960 viticultores inscritos e 161 adegas. Ademais, a superficie produtiva acada xa as 4.808 hectáreas un crecemento que, xunto coa profesionalización cada vez maior dos viticultores, tamén está detrás das boas cifras das vendimas na DO. Bueno, todo viene de la mano, lógicamente. La sostenibilidad del trabajo también viene por su pata económica. La gente cada vez se profesionaliza más porque también tiene que ajustar más sus costes. Evidentemente todos sufrimos los rigores de la economía a nivel general que nos afectan a esa inflación, los costes de energéticos son más caros, los costes del gasoil, de los fitosanitarios, todo el mundo tiene que apretarse el cinturón, conseguir mejores cosechas que hagan sostenible su actividad agraria, que la actividad agraria no deja de ser primaria y realmente es un esfuerzo enorme por parte de los viticultores el mantener esa estructura. Afortunadamente parece que estamos en ello, sí que van las cosas, como te digo, de la mano. Luego la otra parte es que, bueno, habíamos tenido una serie de años de buen crecimiento en ventas, tenía que ir acompañado de un cierto crecimiento en las explotaciones y en las superficies, porque es lógico, es natural y además también puedes tener una tensión por tener poca oferta, ¿no? Entonces, bueno, estamos en esa fase de crecimiento, a veces hay ciertos desajustes. En ese sentido, pues es lo que hay que aunar esfuerzos de una parte de la productora y la parte comercializadora para seguir el camino. Cos máis de 47 millóns de kilos de uva recollidos este ano, as adegas poderán elaborar ao redor de 32.800.000 litros de viño, suficiente para atender as vendas dos mercados nacional e internacional e incluso aumentalas. Venimos de unos años realmente un poquito estables en demanda, pero sí que sostenida, incluso los datos de este último año apuntan a un cierto crecimiento. Desde luego esperamos con toda esta cifra mantener, evidentemente mantenemos la clientela y lógicamente es una denominación en crecimiento que tendrá también que crecer en ventas. De ahí serán pues un poco la oferta y los esfuerzos de parte de las empresas. El crecimiento es lo lógico en cualquier actividad empresarial, esta es una más. En un sector yo creo que muy dinámico, que es capaz de salir además con un producto de muy alta calidad, muy apreciado por nuestros consumidores y una demanda muy, muy fiel. Y desde luego esta cosecha nos permite seguir abasteciendo. Pero coa uva xa bo recado o traballo non para. As adegas están a pleno rendemento para que as súas elaboracións cheguen aos mercados e ao consumidor final. Bueno, pues ahora queda el trabajo dentro de las bodegas, el trabajo de enólogos y bodegueros, básicamente. O sea, el refinar los vinos, terminar fermentaciones, empezar crianzas en acero, en madera, en hormigón. Hay una múltiple variedad, porque también tratamos de cada vez diversificar y ofrecer productos de más valor añadido, productos que vale la pena que la gente pruebe porque son excelentes. Y entonces todo ese trabajo que realmente es el resto del año. Hay un momento de boom que es la vendimia, de un trabajo inmenso en las bodegas, de muy poquito tiempo, y ahora un trabajo más concienzudo, sosegado, más profesional, por parte de, como te decía, enólogos, bodegueros y todo el sector en general, que sigue con su actividad. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Bouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Máis de 64.000 quilómetros ou unha volta e media ao mundo foi a distancia que a denominación de orixe Rías Baixas percorreu para dar a coñecer os seus viños atlánticos. Nove viaxes internacionais a destinos como Estados Unidos, México, República Dominicana, Alemaña, Porto Rico, Dinamarca e Reino Unido. Tamén oito nacionais a cidades como Madrid, Cidade Real, Barcelona e A Coruña. Para apoiar as 107 adegas exportadoras desta denominación de orixe, persoal do Consello Regulador fixo as maletas ata 17 veces, coa intención de dar a coñecer as calidades dos viños de Rías Baixas. Fíxoo no marco de feiras como ProWein, London Wine ou a través de actividades propias organizadas ad hoc, como salóns de viños, roadshows, promocións en puntos de venda, formacións, patrocinios e misións inversas. Un esforzo no que o Consello Regulador non só investiu imixinación e tempo, senón tamén diñeiro, concretamente preto de 800.000 euros para fomentar a proxección dos viños de Rías Baixas nos mercados internacionais. Con motivo do Día Mundial do Enoturismo, Adegas Martín Códax celebrará unha nova edición do seu Túnel do Viño, unha cita xa consolidada entre os amantes do viño e a cultura. O evento terá lugar o sábado 8 de novembro nas instalacións da adega en Cambados, con dúas quendas de acceso, ás 12 do mediodía e ás 5 da tarde, ambas con aforo limitado para garantir unha experiencia próxima e personalizada. As entradas cun prezo de 20 euros por persoa poden adquirirse de forma anticipada na web da adega. Durante o percorrido, os asistentes poderán degustar as distintas elaboracións que forman parte do universo de Martín Códax Viticultores, dende os emblemáticos albariños das Rías Baixas ata as creacións da Casa de Marieta ou os viños de Monterrei, elaborados coa variedade Godello. Todo iso acompañado dunha selección de queixos con denominación de orixe galega que realzan a riqueza e diversidade dos sabores do territorio. O Día Mundial do Enoturismo, impulsado pola Rede Europea de Cidades do Viño, busca poñer en valor a cultura vitivinícola e fomentar o turismo enolóxico en toda Europa. Esta xornada celébrase cada segundo domingo de novembro con actividades culturais e gastronómicas nas principais rexións vinícolas do continente. Comprometida dende as súas orixes co territorio, Adegas Martín Códax converteu o enoturismo nunha das pedras angulares da súa actividade. A través de experiencias que combinan viño, paisaxe e cultura, a adega convida a descubrir a alma das Rías Baixas e do Val do Salnés. A súa programación enoturística dispoñible durante todo o ano ofrece distintas propostas para quen desexe vivir o viño dunha forma diferente nunha contorna que aúna tradición, innovación e autenticidade. As reservas poden realizarse a través da web www.tienda.martincodax.com. Con esta nova edición do Túnel do Viño, dende Martín Códax explican que reafirman o seu compromiso coa difusión da cultura vitivinícola galega, ofrecendo experiencias memorables que conectan o viño coa terra e coas persoas que o fan posible. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. A Xunta de Galicia publicará mañá venres unha nova orde de axudas destinadas á destilación voluntaria de viño en época de crise. Vai dirixida ás denominacións de orixe Ribeiro e Monterrei. Hoxe tomamos un acordo que vén derivado da baixada de vendas que se está a producir nos últimos anos no sector do viño tinto, que está provocando acumulacións de stocks nas adegas. E que bueno, os adegueiros, as DOs, acuden á Xunta de Galicia para, dun xeito conxuntural, poder atopar unha solución. A través da Consellería do Medio Rural, en coordinación co sector vitivinícola, o Goberno galego solicitou unha vez máis á Comisión Europea a activación desta medida que describen como puntual e excepcional. A Comisión Europea, de xeito excepcional e previa autorización da Comisión Europea, pode permitir, insisto, de xeito excepcional e puntual, a chamada destilación en crise. É dicir, que permitir que os produtores afectados por esta acumulación de stocks polas baixas vendas poidan acceder á destilación deste viño para convertelo en alcohol de uso industrial. Pois ben, a Comisión Europea, previa petición, autorizou esta destilación en crise. A orde de axudas terá un orzamento de case 664.000 euros de fondos propios autonómicos. Consistirá en subvencionar as adegas que voluntariamente decidan levar a cabo esa destilación do viño para convertelo en alcohol de uso industrial non alimentario. O que hoxe acordamos é convocar axudas para a destilación voluntaria de viño das que poderán beneficiarse adegas das DOs do Ribeiro e de Monterrei para o viño tinto, 660.000 euros, é dicir, os adegueiros recibirán entre 66 céntimos e 1 euro por cada litro destilado. Dende a Xunta explican que os obxectivos que perseguen son, dunha banda, rebaixar o stock de viño acumulado nas adegas e doutra, dar saída ao produto almacenado sen provocar unha distorsión no mercado, tanto en cantidade como en prezo. Xa levamos esta medida no 2024, na Ribeira Sacra neste caso, afectou a 15 adegas, foron 350.000 euros e insisto, isto é unha medida excepcional, conxuntural, que ten que estar previamente autorizada pola Comisión Europea e que o desexable é non ter que adoptala, se pode ser, ningunha vez máis e, dende logo, non de xeito regular. Entendemos que estas dúas veces a necesidade de excepcionalidade así o aconsellaba, pero non pode en ningún caso ni se vai convertir nunha medida ningunha práctica estructural. Neste caso, as adegas beneficiarias serán únicamente as adscritas ás denominacións de orixe de Ribeiro e Monterrei, de acordo coa autorización da Unión Europea. No caso do Ribeiro, o importe é de 0,66 euros por litros, para Monterrei de 0,96 euros por litro. O prazo de presentación da solicitude de pago da axuda xunto coa documentación xustificativa da destilación será ata o 20 de decembro de 2025. A destilación deberá estar finalizada o 15 de decembro. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Syngenta. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei. Un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno.